A historia do cine. Somos o colexio Fei Plurilingüe Estilos no concello de Teo da provincia da Coruña. Este curso no cole imos descubrir o mundo do cine co proxecto Unha escola de película. Con el buscamos achegar os nenos e nenas ao maravilloso mundo do cine a través do xogo, a creatividade e a maila imaginación. Durante a experiencia, mediante actividades sinxelas, descubriremos como se fan as películas. Quen participa nelas seremos actores, actrices, directores e guionistas. E, sobre todo, pasaremos 21 días e máis tirando da nosa lingua. Queredes escoitar a historia do cine dende os comezos ata hoxe? Cámara, acción! Unha viaxe máxica na pantalla. Os primeiros pasos, cando as imaxes comenzaron a moverse. Hai moitos anos, antes de que existisen as películas, a xente xa soñaba con facer imaxes que se movesen. Primeiro, inventáronse aparellos como o zoótropo e o praxinoscopio, que eran caixas con debuxos dentro que se xiraban. Parecía que as imaxes cobraban vida. A chegada do cine. No ano 1895, dous ismán franceses chamados Lumière, Louis e Auguste inventaron unha máquina chamada cinematógrafo. Servía para gravar e proxectar películas nunha parede. Foi algo totalmente emocionante e novo. A chegada do cine cambiou o mundo. A súa primeira película titulábase A saída dos obreiros da fábrica. Duraba menos dun minuto, pero a xente quedou maravillada porque nunca antes viran imaxes reais en movimento. Outros filmes famosos deles foron A chegada dun tren da estación e O xardineiro regado, un dos primeiros filmes cómicos. O cine mudo. Durante moitos anos, as películas non tiñan son. O cine que se facía daquela chamábamoslle cine mudo. Para entender as historias, os actores exaxeraban os xestos e as caras, e ás veces aparecían cartelas con texto para explicarlo o que pasaba. O actor máis famoso do cine mudo foi Charles Chaplin, co seu personaxe do vagabundo Charlotte, que facía rir e tamén emocionaba. O cine con son. En 1927 apareceu a primeira película con son, O cantante de jazz singer. Foi unha revolución porque agora se podía escoitar como falaban e cantaban os actores. Desde entón, o cine empezou a parecerse máis ao que coñecemos hoxe. A chegada da cor. Un mundo de ilusión e maxia. Ao principio, todas as películas eran en branco e negro. Mais adiante, inventouse o cine en cor. Un dos primeiros filmes en cor moi coñecido foi O Mago de Oz, un cheo de música e fantasía. O cine moderno. Co paso do tempo, o cine foi melorando grazas á tecnoloxía. As cámaras, os efectos especiais e máis tarde os ordenadores. Apareceron películas con animación por ordenador como Toy Story, a primeira de Pixar. Hoxe en día hai moitos tipos de cine. Cine de aventuras, cine de comedia, cine de medo, cine romántico, documentais cine de superheróis. e tamén películas e series animadas que moitos nenos e nenas vemos cada día. O cine hoxe. Agora podemos ver películas no cine, na televisión ou en internet e mesmo crear as nosas propias curtas con móviles ou tabletas. O cine converteuse nunha forma de contar historias, soñar e viaxar sen moverse da cadeira. O audiovisual galego. O cine galego é o conxunto de producións audiovisuais feitas en Galicia. Nos últimos anos, o cine galego medrou moito en calidade e recoñecemento internacional. Destacan películas como O que arde de Oliver Laxe. Entre os actores e actrices máis coñecidos están María Mera, Luís Tosar, María Vázquez e Touriñán, entre outros moitos. Os premios Mestre Mateo son os galardóns do cine e da televisión de Galicia, fundados pola Academia Galega do Audiovisual no ano
2003. Estes premios recoñecen o traballo de profesionais galegos en diferentes categorías. Agardamos que vos gustase a nosa película. ¡Vémonos no cine! Isto é todo. Corten!